gracias primeiro ao señor alcalde de Negreira, ao señor alcalde da Baña, ao xefe territorial de Cultura, por estar aquí acompañándonos a todos vostedes. Bueno, teño que decir de principio, tranquilizar a todo o mundo que imos volver ben, sabémoslo seguro. Esta expedición ten evidentemente algún risco, pero son riscos controlados porque coñecemos o lugar onde vamos e porque eles son xente moi experta. Eu sei non porque o día que coñecín a Rubén, fun eu que tive un accidente que rompín a nariz, pero non pasou nada. Era facendo o descenso do cañón do Xallas, pero imos a un lugar que é máxico, porque ten historia, ten unha beleza increíble, ten unhas montañas, ten unha historia moi importante e tamén dramática recente. É unha zona que estivo moi castigada polo terrorismo de Sendeiro Luminoso, onde a xente se está ainda recuperando de unhas tragedias que pasaron hai 18 anos. Despois, algúns vostedes xa coñecen porque xa presentamos, pero bueno, faremos unha pequena síntesis do que vamos facer, de que estamos a facer aí. Vilcabamba, con ese misterio, esa carga de historia, moi entrañable, moi necesitada, conxuga esta componente de historia, esta componente de deporte, hai unha componente das necesidades sociais que de alguma maneira tamén intentaremos contribuir a resolver. Este proxecto que vamos a abordar este ano, chegamos desde hai xa varios anos a localizar unhas ruínas, fixeron as primeiras excavacións, vai ser moi longo porque é unha zona onde está moi coberta de vegetación e a distancia complica todo. E temos aí localizada unha cidade que ainda está por sacar a luz. Bueno, o ano pasado recibimos o premio da Sociedade Xeográfica Española en relación con este traballo e afortunadamente estamos tendo máis apoio para leválo adiante, pero o maior apoio é a xente que está disposta a poñer o seu grao, non é un grao de area, son montóns, moreas de area, porque no ano 2008 que xa viñeron Rubén e Pablo, ademais de outro alpinista, Villar, fixeron unha escalada moi importante ao Nevado Choquesafra, onde xa se contou aquí a historia, que non se sabía, era abrindo rutas novas. É un nevado que é unha montaña sagrada e tamén de paso atopamos aí restos que nos levan a facer unha investigación sobre un dos rituais máis importantes que había na cultura inca, que era a capacocha, que era un sacrificio humano que se facía, ou múltiples sacrificios humanos que se facían con motivo da entronización do Inca. Eso implicaba o sacrificio que se consideraba como un honor. Eran normalmente fillos ou fillas de notables, de xente importante, que ofrendaba aos seus fillos porque eles iban a ter esa consideración dunha especie de parentesco coa Apu, que é a montaña sagrada. Entón, a aparición dunha momia deste tipo, que estaban sempre na liña de neves perpetuas, ten un interés arqueolóxico moi grande. Temos indicios, veremos saber o que avanzamos e, desde logo, se atopamos unha momia, penso que podemos celebrarlo aquí un día, facemos unha festa de volta. Hai outra parte que o Perú está moi castigado, en concreto a zona da rexión Inca, Machu Picchu, todos vocês saben que está castigadísimo, que foi castigadísimo polas chuvias que hubo este ano, que foron tremendas, tanto que a comunicación con Machu Picchu rompeuse, o río levouse o tren, e o tren era a única comunicación con Machu Picchu. A toda a temporada turística do país está ameazada, porque
é a gran locomotora do turismo. Hai outros atractivos turísticos, pero casi todo o mundo que vai efectivamente a Perú conta con Machu Picchu, e se Machu Picchu non é accesible, pode verse toda a temporada. Así que tamén imos colaborar fronte a este problema, abrindo, potenciando algo máis de rutas turísticas, son rutas turísticas de aventura, nunha zona que está precisamente moi cerca de Machu Picchu, pero está moi deprimida, así como en Machu Picchu hai unha gran concentración de turismo, unha case masificación, esas zonas están totalmente deshabitadas. A escalada ao Azulcocha vai permitir ofrecer unha nova ruta para os andinistas que queran programar as súas viaxes, e no Choque Safra imos traballar a ver se atopamos efectivamente o resto da Capacocha, unha ou varias momias. A segunda parte do traballo vai ser internarnos para abrir un camiño que aínda non completamos entre o Choque Safra e o lugar onde está o centro de Vilcabamba a Grande, o resto da antiga capital inca. Non é moito se o miramos en distancia horizontal, porque son solamente 10 kilómetros, pero hai unha diferencia de 5.000 a 2.000 metros, é dicir, 3.500 metros de desnivel, e máis, moito máis do que hai entre, bueno, en Galicia, entre o nivel do mar e as montañas máis altas andamos por 2.000 metros, é dicir que permite darse a idea de que dentro deste camiño é un traballo abrir esta ruta, pero estou seguro que o conseguiremos porque contamos un equipo moi experto e, sobre todo, que é o que máis se valora cando un está en situación de certas incomodidades e dificultades, un equipo que son moi boa xente e que permiten afrontar solidariamente todos os problemas. E nada máis, moitas gracias a todos e despois poderemos ver unhas imaxes.